3 anos e medio de prisión. Esta é a pena que se enfronta a narcoabogada Tania Varela por un presunto delito de branqueo de cartos procedentes do narcotráfico. A Fiscalía ve probado que entre 2005 e 2006 a letrada constituiu unha sociedade mercantil para adquirir terreos e un vehículo con cartos procedentes do tráfico de drogas e ocultar así a súa orixe. O seu abogado, Bernardino Rodríguez, insistiu na inocencia de Varela. Está espectacular, sigue siendo una persona muy firme, una persona que es culpable en prisión, por mi experiencia como letrado, es que se va pagando. Evidentemente demuestra que es inocente. Y ser inocente en esta vida, pues, supone a veces, pues, tener que aguantar los chaparrones, ¿no? Nada más que le recuerdo a nuestro Señor Jesucristo lo que pasó, ¿no? No xuizo, o letrado pediu ao tribunal a nulidade das actuacións. Asegura que existen defectos na instrucción que vulneran os dereitos fundamentais da acusada, como unhas intervencións telefónicas ao móvil da súa clienta. Bernardino Rodríguez insiste en que non foron autorizadas cunha orde xudicial. Esta España que tanto queremos, en este país nuestro, empecemos a entender que no todo es blanco ni es negro, que tiene sus matices y, por tanto, tenemos que entender que, bueno, que la justicia también está ahí. Y cuando llega un momento en que es obligatorio que la justicia reaccione y eche una vista atrás si ha hecho algo que no es debido. Tania Varela só respondeu ás preguntas do seu abogado. Asegurou que nunca levou casos relacionados con narcotráfico e que a súa relación co fillastro de Laureano Oubiña, David Pérez Lago, só fora profesional. Pérez Lago, dende o cárcere, tamén referendou esta versión. Mi pretensión es que Tania salga en libertad lo antes posible, que se demuestre que es inocente de los cargos que se le han acusado, que si Dios me da ayuda y podemos seguir adelante, podremos demostrar también que en su origen también ella no debió de ser condenada. Pola súa banda, a Fiscalía entende que a intervención telefónica pertence a outra causa, que a día de hoxe xa conta con sentenza firme do Tribunal Supremo. No 2013 este tribunal considerou probado que Tania Varela colaborara con organizacións de narcotraficantes e condeouna a 7 anos e medio de cadea. A camadesa fuxiu entón da xustiza e estivo 5 anos en paradoiro descoñecido. Foi detida en marzo de 2018 en Sitges.